Hoxe estamos en Pontevedra, a primeira cidade na que facemos estas executivas itinerantes, porque queremos lanzar unha mensaxe de defensa e apoio á cultura galega, precisamente que é o primeiro día no que se inicia a Semana das Letras Galegas. Queremos tributarlle, dentro do socialismo galego, hoxe unha homenaxe a Valentín Paz Andrade, nado aquí nas beiras do Lérez e a quen se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. Mais alá de que hoxe o facemos con un carácter testimonial, vindo a rendir tributo non só aos cidadáns de Pontevedra, senón tamén á figura de Valentín Paz Andrade, o próximo mércores, día 16, unha representación desta executiva xunto con diversas personalidades da cultura galega e familiares de Valentín Paz Andrade, imos acudir ao cementerio de Lérez a realizar unha ofrenda floral ante a súa tumba e faremos en ese momento unha declaración do PSDG a prol da cultura de Galicia que imos aprobar hoxe e que tendes en estes documentos que vos acabamos de entregar. Dese xeito, queremos facernos o que era un dos lemas de Valentín Paz Andrade. Queremos facer de Galicia a nosa tarefa. Queremos facer ese compromiso de centrarnos nos problemas de Galicia e de buscar solucións para un país que o está pasando francamente mal. Frente a esa situación de unha fatalidade resignada que imprime todos os actos do goberno de Feijóo, os socialistas creemos que xa chegou o tempo de poñer encima da mesa alternativas que permitan clarificar esta crise e resolver os problemas concretos das galegas e dos galegos. É o momento de asumir unha cruda realidade. Máis de 277.000 homes e mulleres parados en Galicia que non teñen ninguna expectativa. Máis de 60.000 homes e mulleres que saben que iso vai a ser o crecemento do desemprego ao longo do 2012, xunto con un goberno que baixou os brazos, que dice que non vai a facer nin pode facer nada para loitar contra o paro. Por iso que, lonxe de acatar unha situación de recesión, nós queremos poñer en riba da mesa propostas. E da mesma maneira que para o Partido Popular e para Feijóo a súa palabra preferida se chama recortes, para os socialistas galegos a nosa palabra preferida se chama crecemento. Vamos a propoñerlle ao goberno galego nos próximos días un pacto polo crecemento e por os servicios públicos básicos. Un pacto que lle imos presentar ao goberno galego sabendo que ten poucas posibilidades de salir adiante porque o goberno da dereita non quero ir falar desto. Pero este documento que estamos a piques de rematar o faremos chegar a sindicatos, a empresarios, a colectivos sociais e o presentaremos no Parlamento de Galicia como a folla de ruta para marcar un itinerario que saia da crise no noso país. Se o presidente da Xunta non asume este pacto que está demandado incluso por os votantes do Partido Popular que están demandando acordos dos grandes partidos para sacalo adiante, veremos que vai a definir a través deste documento unha serie de propostas que están demandando a sociedade galega. Temos que impulsar o crecemento da nosa economía. Temos que crecer para repartir, crecer para que esos beneficios sosteñan as políticas sociales do noso país. Temos que promover a creación de emprego, sobre todo dos parados e dos xóvenes. O Parlamento galego ten propostas para a creación de 25.000 postos de traballo para os xóvenes de Galicia a través de becas contrato que permitirían traballar en economía social
ao mesmo tempo que seguir buscando a integración nas políticas laborales convencionales. Temos que facer unha cousa que é fundamental, e vai a ir aí. Temos que conseguir financiamento para as pequenas e medianas empresas. Propuxémoslle ao presidente e ao goberno galego a creación de un instituto público de crédito e finanzas de Galicia que lle faga chegar ás pequenas e medianas empresas créditos ao 1% para financiar as súas empresas. Isto non son novedades. Se está facendo en Euskadi, se vai a facer en Andalucía, se está facendo en outros sitios onde asumimos unha realidade, que é que ou financiamos as pequenas e medianas empresas ou vemos como está pasando en Galicia, onde pecharon 11.000 empresas nos últimos 3 anos. Donde vemos que no derradeiro trimestre pecharon 600 empresas e 3.500 autónomos. E, por último, queremos garantir o financiamento necesario para a sanidade e a educación públicas, rexeitando calquera forma de copago. Lle presentei ao presidente da Xunta de Galicia unha proposición de lei para blindar as transformacións políticas, a economía, a defensa da financiación pública, de sanidade e educación. O levaremos ao pleno do próximo mércoles. E personalmente defenderei esa proposta de blindaxe, esa proposición de lei, que vai a demostrar algo que é fundamental, que os responsables desta crise non son nin a sanidade nin a educación. Que a sanidade e a educación son víctimas desta crise, non responsables desta crise. Os verdadeiros problemas si están no sistema financiero, onde lle queremos dedicar un apartado especial a unha demanda ao presidente da Xunta de Galicia e ao goberno galego, que aclaren definitivamente cal é o futuro do sistema financiero de Galicia. Que nós estamos dispostos a escoitar e a colaborar para un sistema financiero que consiga o obxectivo principal, que é que lle cheguen recursos económicos aos ciudadanos deste país que necesitan para os seus créditos empresariales e para os seus créditos personales. É unha crueldade responsabilizar desta crise os pensionistas e os estudiantes. É unha crueldade, aparte de unha auténtica tomadura de pelo, pensar que cobrándolle os medicamentos aos pensionistas imos resolver unha crisis que non ten nada que ver. Permítanme que lle dé unha cifra. Cobrarlle o 10% dos medicamentos aos pensionistas de Galicia, 730.000 pensionistas, non vai a supoñer uns ingresos superiores a 35 ou 40 millóns de euros. A sanidade galega costa 3.500 millóns de euros. Non é un problema económico, é unha decisión ideolóxica. É a decisión de que romper o Sistema Nacional de Salud, romper o Sistema Galego de Salud, pero sin que para eso se busque outra medida absolutamente pouco fiable que conseguir que todos os pensionistas teñan que pagar os medicamentos. Insisto en isto porque a nós nos pode parecer un tema pouco importante, pero é que todos os pensionistas de Galicia lles van a cobrar o 10% deses medicamentos. Cando ti lle cobras aos pensionistas o 10%, iso non é unha medida de austeridade. Iso é colocar a xente que cobra 600 euros ao mes nos umbrales da pobreza. Cando ti lle cobras as tasas universitarias a fillos de traballadores que ganan 800 euros ao mes, iso non se pode chamar austeridade. Ese é volver ao modelo de educación dual que vai a destruir aquilo todo no que loitamos. No sistema financiero galego exixímoslle, primeiro, ao goberno galego que diga claramente cal é a aposta que está facendo. En este momento están confundidos, están dando bandazos. Non sabemos cal é a proposta. Que nos traten como a Bankia, dice o noso presidente, porque acaban de nacionalizar Bankia, pero Bankia nacionalizana e quedanse con pouco máis do 50% de Bankia. Pero acaso o noso presidente non sabe que o Banco de España
se quedou con 93% deste banco. Fai meses que o Banco de España é o titular do 93% deste banco. Agora temos que provisionar, este banco ten que provisionar do orden de 3.500 millóns de euros, cando xa só queda un 7% de capital privado. Polo tanto, non valen as fórmulas de Bankia. Teñen que dicirlle a Galicia cal é a proposta do goberno galego. Por certo, eu creo que non estaría por demais que lle diga a toda Galicia ou propia dirección do banco cal é a proposta ante este novo escenario. O venres pasado vimos que suben os modelos de garantías, que iso dificulta máis a viabilidade deste banco, pero queremos saber cal é o futuro. Hai miles de galegos e galegas que son clientes, que somos clientes dunha entidade na que xa queremos saber cal é o noso futuro. Que os socialistas galegos estamos dispostos a apoiar calquer modelo de viabilidade, pero non a ser cómplices da indefinición. E quero facer unha chamada especial ao Banco e ao Goberno galego para aqueles 45.000 homes e mulleres deste país que están atrapados en ese engano que se chama preferentes e queremos que se lle diga claramente cal vai ser a salida. Cando oímos o presidente da Xunta dicir que isto é culpa de Almunia, a verdad é que é o que nos faltaba por escoitar. Todos os bancos de España resolveron o problema das preferentes, menos Nova Galicia Banco, que sigue sin resolver o problema das preferentes. Exixímoslle xa que den a cara e que expliquen claramente como se vai a resolver. En definitiva, nós vamos a debatir hoxe aquí propostas para sacar adiante este país. Queremos falar tamén do sistema productivo do noso país. Queremos que o goberno galego e o goberno español se responsabilicen xa da situación do TAC-LIS no sector naval para sacar adiante este problema. Pasaron de dicir que tiñan solucións para todo a comprobar que non son capaces de solucionar nada. E, dende logo, a maioría do Parlamento Europeo, claramente de talante conservador, é a que ten a responsabilidade de desbloquear un mercenario para darlle viabilidade ao sector naval. O mesmo queremos plantexar no sector leiteiro, donde queremos dunha vez que se plantexen propostas para sacar adiante amplísimos sectores da nosa economía que están pasando por extremas dificultades. E vamos a traballar aquí hoxe tamén en algo que afecta de maneira profunda e rotunda a toda Galicia, que é na nova demarcación de plantas xudiciales. Anticipando que nos opoñemos rotundamente á nova distribución dos mapas xudiciales e a aplicación de tasas para o coste de xusticia. Vamos a plantexar iniciativas en todos os concellos de Galicia e no Parlamento galego para instar a Administración local e autonómica a que Galicia se ten que posicionar contra esta reforma, que supón dos grandes elementos: alexar aos cidadáns da xusticia e a xusticia dos cidadáns e restringir o acceso das persoas con menores recursos aos dereitos da xusticia. A subida de tasas e a reducción dos partidos judiciais, que saben que pasarían de 45 a 13, supón condenar a unha gran parte da poboación galega a unha situación de pagar e estar máis lonxe de todos os mecanismos. E, por último, vamos a tocar temas máis específicos da cidade de Pontevedra. Os socialistas galegos queremos vir a dicir aquí, alto e claro, en Pontevedra, que o futuro de Ence non pode pasar por volver a facer xogos malabares. Que hai un acordo do Parlamento Galego do 2010 para reubicar a planta de Lourizán fora da ría de Pontevedra. Que non valen xogar a policía bo e a policía mal, donde en Galicia se dice unha cousa e en Madrid, por parte do Partido Popular, se dice a contraria. Que a Xunta ten que promover a negociación para que Ence este fora da ría de Pontevedra antes do 2018.